Podía haber votado en contra, me vou abster. Razosas se expuxen na comisión informativa. Creo que hai que buscar unha vía, se se quere apoiar este tipo de clubes, que habrá que buscar unha vía donde poidan concurrir as distintas sociedades cunhas características concretas. Creo que se debe invertir moito máis que nestas entidades deportivas no deporte base. Eu creo que o deporte base que temos en todos os municipios é a alma da concordia, da convivencia nos municipios. Os rapaces están fora da droga, están fora de un montón de actividades e que se debe apoiar a estas entidades que non cobran nada, que gastan cartos, que levan os nenos en coches privados de un ao outro, e son os que necesitan realmente un apoio. Por tanto, nesa línea tamén sei que está no goberno, na mente do goberno, ampliar esa partida, pero que se faga de unha vez e para esta que se abra unha línea que non sea esta, que non sea esta que teña que vir ao pleno. Nos trasladamos ao grupo de goberno da Deputación que consideraríamos, estaríamos a favor de determinar, pois, por exemplo, que para constituir un grupo provincial fora necesaria a existencia de 3 deputados dunha determinada forza política ou coalición. Eu comprendo que o Partido Popular se preocupe deste tema, non se preocupa cando tomamos cando ocupamos aquí as plazas, e se ocupa ahora, eu non sei se será porque o PP ao mellor está pretendendo eliminar as posibles novas candidaturas que poida haber por aí, non? Que tanto daño lle poden facer, que son da mesma casa. Non estou a favor desa candidatura, para nada. Non estou a favor desa candidatura, para nada, pero os feitos están aí, eu nos provoquei. Por tanto, o mellor a preocupación ven por aí. Eu podo comprender, pero eu son un partido que ten 38 anos. Xa vello, xa vamos vellos, como diría algún casta, non? Pero non somos casta. Somos casta pura e dura de galegos, honestos, capaces, honrados, que estamos a loitar polo noso país. Ese tipo de casta é o que son eu. Por tanto, deixar claro isto, somos grupo. Somos grupo e vamos ser moito máis grupos. Todos somos conscientes do que está pasando no país en ese aspecto. E cando se falaba por algúns intervintes, en este caso a portavoz do Partido Popular, de que ejemplos de outros países copien de Portugal, coño. Copien de Portugal. Copien de Portugal, comunistas e socialistas que los incautaron, están levantando el país a un ritmo que non lo tiene nadie en Europa. Copien de los comunistas e de los socialistas de Portugal. Ese é o tema, non hai que facer demagoxia, non? Non hai que facer demagoxia. Rememos todos para que os xubilados cobren o que teñen que cobrar. Unha subida acorde aos tempos.